Galegos no Mundo visita hoxe a cidade marroquí de Tánger. Situada a escasos kilómetros da costa da Península Ibérica, esta cidade serve de ponte entre Europa e o mundo árabe. Unha cidade internacional que soubo conservar moi ben a súa esencia musulmá, presente sobre todo na súa melina e nos zocos, onde é case imposible non regatear. Ata aquí chegaron moitos galegos, sobre todo na busca de traballo, especialmente no sector téxtil. Hoxe en Galegos no Mundo, benvidos a Tánger! E seguro que son moito máis felices cos nosos nenos, porque con estas pillamadas pasan o pipa e os nosos con tanta consola e tanta Nintendo están atontados. Montaches unha vez? Bueno, na casa do meu abuelo, na aldea, había cabalos. Entonces sí, algunha que outra experiencia, pero non moita. Hai moito tempo que deixei da equitación. Fiarse dun paso de cebra aquí en Tánger é dar un paso dereitiño cara ao paraíso. Como vedes, hai moito buixo de xente, a xente ainda está na playa. A xente aquí, cando termina de traballar, tampouco vai para a casa. Sempre sale á rúa, a pasear. Este é o mercado central de Tánger. Mirad, aquí temos percebes. Vaya tamaño. ¿Qué te parece? Muy bien, ¿a que sí? Mari Carmen chegou a Marrocos por amor e acabou vivindo en Tánger, onde xa leva 7 anos traballando no sector téxtil. Imos aprender a arte do regateo con ela nun dos zocos da cidade. Hola, Mari Carmen. Hola, Mónica, benvidos a Tánger. Son Mari Carmen, son da Coruña e levo aquí en Marrocos uns 14 anos, dos cuales uns 8 ou 9 aquí en Tánger. Teño unha empresa textil xunto con un socio. Onde estamos, Mari Carmen? Estamos na plaza 9 de Abril. Nesta plaza está a mezquita de Sidi Bouavid, construída no ano 1917 e que ten como característica especial a súa torre, construída con azulexos policromados, como podedes ver. Esta plaza separa a zona nova da cidade do Zoco, a Medina, a cal vamos a ir ahora mismo a ver se compramos algo. Que ben recende, Mari Carmen. É normal, estamos na zona onde venden as especies, son moi características da súa gastronomía e, bueno, os olores, os sabores e os colores. A min recéndeme moito a comino. Sí, é unha especie que usa moitísimo, sobre todo nas carnes. E incluso eu cheguei a facer callos sin usar carne de cerdo, solamente con pata de vaca, vientre de vaca, e, bueno, o único que se notaba faltar eran os chorizos. Quen é este, señor? Este é un aguador. Antiguamente iban repartindo agua polos mercados, debido ao calor que fai por aquí. Bueno, aínda quedan algúns, como podedes ver. Salud. عربية ما عندهاش كل شيء العربية. Saja. Sajá, que é sajá? Salud. Salud. Ah, vale. Este é o mercado central de Tánger. Mirad, aquí temos percebes. Vaya tamaño. O tamaño considerable. Canto? 20 euros. 20 euros o kilo. Bueno, Non está mal. a ti gustaste. Eu son alérxica. Por sorte ou por desgracia son alérxica. Pero mira que tamaño. Non os podo comer. Que máis hai? Mira, boqueróns, sardiñas, pez espada, A como vai o kilo do peixe espada? Uns 11 euros o kilo aproximadamente. E a sardiña? A sardiña, canto? 2 euros aproximadamente. Está ben, non? Vai de todo aquí. Todo tipo de pescado, todo tipo de peixe podedes encontrar aquí. Cal é mellor, o daqui ou o da lá? O galego, o peixe o galego, como sempre. Pero que conste que está moi bo, moi fresco, Mari Carmen, está moi cara a cesta da compra.
Bueno, os produtos que proveñen da terra, patatas, naranxas, cebolas, leitugas, todos os produtos da terra son baratos comparado con España. Sin embargo, os produtos que se compran, como a carne, o peixe, os polos, aínda que non alcanzan o precio que levan en España, ao nivel de vida que teñen aquí, si é moi caro. Os soldos como andan? O soldo base de un obreiro normal, por exemplo, da confección, que é o que coñezo eu, é de uns 280, 300 euros ao mes. Sin embargo, hai sueldos superiores, pero o máximo permitido para cotizar para a xubilación ou para a seguridade social son 600 euros ao mes, aproximadamente. Mari Carmen, por que hai tanta empresa téxtil en Marrocos? Principalmente pola distancia. Marrocos está moi cerca de España. A Prontomoda necesita que as prendas se fabriquen en unhas semanas e estén nun lugar de destino. Entonces esta é a característica máis importante para que a xente veña a confeccionar aquí, en vez de ir a países asiáticos. Ali mínimo un mes de viaxe as É o prendas. motivo polo que ti tes a tua empresa aquí? O motivo polo que a teño aquí foi por circunstancias, porque surgeu así. Pero traballamos para clientes que necesitan Prontomoda. Podemos ver a empresa? Ahora mismo vamos a vela, veña, acompañádeme. Bueno, pois xa estamos aquí. Este é o meu lugar de traballo. A empresa chámase Yara Confección. O nome é debido á miña neta, a miña neta maior, e por eso lle pusemos este nome. Aquí temos 4 cadeas de produción, con unha plantilla aproximadamente de 200 persoas. De todas formas, eu teño un especial interés en enseñaros o que é a nosa... o que máis apreciamos aquí. Unha escuela de formación profesional e unha colaboración de Yara Confección co Estado marroquí. E por que decidiste facer este espazo de formación? Por que? Porque neste país cada vez hai menos profesionales da confección e creo que de outras profesións tamén. Entonces nos decidimos crear esta escuela para que se formen, aínda que os alumnos que veñen aquí non teñen ningunha obligación de traballar con nós. Eles son libres despois, cando terminen, de ir a donde queiran. Este é o despacho común, onde temos as reunións, onde falamos cos clientes, e vou vos a presentar ao meu socio, Karim Mónica. Hola, que tal? O meu socio é socio meu desde fai un pouco máis de 7 anos. Antes foi a miña parella durante 5 anos. Esa historia terminouse, seguimos sendo amigos, fora do traballo, e tan amigos que somos que hoxe vamos a comer con eles na súa casa, ou un cuscús, comida típica daqui de Marrocos. Bienvenido, sí. Gracias. Mira, antes de ir a comer, ¿por qué en todos los negocios hay una fotografía del rey? Para mí, particularmente, la tengo porque es mi rey, porque para mí es un ejemplo que se está sacando este país hacia adelante, y a mí tenerlo allí me da, cada vez que veo la foto, pues me da fuerzas también para luchar por mi empresa y sacarla adelante también. Ahora vamos a ir a comer o cuscús a casa do meu socio, que é esta daqui. Pero antes vamos a entrar na miña casa e vamos a mostrar unha das miñas aficios, que non todo vai ser traballo. E vives porta con porta. Porta con porta, os dous ao lado. Pois desde aquí, desde este ordenador, é desde onde fago eu un programa de música, unha das miñas aficións, porque non vai ser todo traballo. Ahora escuchamos a Rita Charelli y su tema Black to Blue, tema que aprovecho para dedicar al programa que está ahora mismito en mi casa grabando Galegos no Mundo, para todos vosotros. Rita Charelli, Black to Blue. E aquí temos o cuscús. Esta é a muller do meu socio, a cociñeira. Ela foi a que... Cina, chámase Cina. Hola, Cina. Moi boa cociñeira que ten unha pintaza, Aquí temos o fillo de meu socio dela, Adam. Hola, Adam. Un gamberriño, un pequeno gamberriño. Meu socio Karim, que xa o coñecedes, o seu tío Ahmed. Hola, Ahmed. E ali temos unha visita especial que estes días están de vacacións, a miña fillada, Noelia,
máis o seu mozo, Rafa. Bueno, e ti, Mari Carmen, cando vas volver a Galicia? Se non hai novedade, irei dentro de 2 meses, pola festa do Cordeiro, que coincide sempre 2 meses despois da festa do Ramadán. Moi ben, pois que vos aproveite. Gracias por recibirnos na vosa Gracias, casa. gracias. Hasta logo, chao, chao. Martín Castiñeiras é de Pontecesures e leva 8 anos xa vivindo en Tánxer, onde dirixe unha empresa metalúrxica. Con el coñeceremos a mestura do mundo árabe coa pegada que deixaron aquí os españois durante o protectorado. Hola, Martín. Hola, galegos. Benvidos a Tánxer. Son Martín, de Pontecesures, Pontevedra. Levo aquí 8 anos e son director xeral dunha planta de transformación de aluminio. Onde estamos? Bueno, estamos no zoco pequeno de Tánxer. A xente acude ahora mismo á chamada do rezo que fai o imán. Baixan todos homes, claro. Sí, porque a mezquita que temos xusto detrás nosa solamente poden ir homes a esta mezquita. E que é exactamente o zoco pequeno? O zoco pequeno é unha parte cunha plaza donde hai moitos cafés, a xente ven tomar café. Aquí viñan moitos artistas internacionales tamén, pensadores. E tamén unha cena moi comercial. Unha cena onde hai moitas tiendas onde se pode comprar artesanía típica da cidade, etc. etc. Estamos dentro da Medina, digamos. Sí, aquí estamos dentro da Medina. Dentro da Medina hai 2 zocos. O zoco grande e o zoco pequeno. E por que escolliches Marrocos? En principio, cando me plantearon, dudei un pouco, pero logo vin de viaxe, conocí a cidade e a xentes, e a verdade que me gustou, por eso me quedei. De momento, voume quedar un pouco máis de tempo. Estes sombreiros, Martín? Estes sombreiros son típicos das campesinas de Marruecos. Se la ten? 30 dirhams, 50 dirhams. Esos son? 4,5 €, 2,5 €. Hai que regatearlle, non? Sempre. Os 5 € ao final quedanse en 2 e os 3 quedanse en 1,5 €. Merci, Dilles. Shukran, Jai. Shukran bzaf. Saludo de Tánger, Marruecos, para vosotros, galegos. Onde imos? Estamos na costa que dá acceso á parte superior da cidade antiga que se chama a Casba. Hai 3 portas de entrada, esta é unha delas, que é a porta de entrada Bab Casba. Aquí na Casba a maioría das casas ahora mismo son de estranxeiros. De feito aquí, en la Maison Blanche, Asís, este é un amigo. Hola. Hola, Asís, que tal? Qué alegría verte. Igualmente, igualmente. Muy bien. Estou aquí con reportaxe, estamos facendo un reportaxe de Galegos para o Mundo. Sí, qué bien. Estamos Hola. Encantado. Asís. Estamos facendo un tour pola Medina. Muy e bien, mira, muy casualidade encontrarte, dixe Sí. que esta é a casa dun amigo noso. Sí, sí, esa es una casa antigua que la hemos convertido en un riad con mucho encanto. Las vistas de la terraza son espectaculares. Se ve todo el estrecho de Gibraltar, la bahía de Tánger y toda la ciudad. E que por aquí han pasado grandes personalidades. Por aquí, por supuesto, particularmente artistas, tanto escritores como pintores, músicos, diseñadores y ¿Cómo todo. qué? A ver. Como pintores, por ejemplo, el Matisse, Henri Matisse pasó parte de 1912 y 1913 en Tánger. Y también pasaron muchos escritores, Mark Twain, Tennessee Williams, músicos como Rolling Stones. Rolling Stones rodaron aquí en Tánger, en la Casbah, una casa aquí de Tánger, el álbum The Continental Drift. Moitas gracias. Aquí. Parece De nada. un guía profesional. Muchas gracias. Una alegría verte. Un saludo a la familia. Un saludo, igualmente, Encantado de verte. igualmente, Hasta luego, Asís. Hasta luego. Chao, así. Chao. Este é o típico café Baba, fundado en 1943, tamén coñecido como café dos Rolling Stones, xa que aquí viñan a encontrar a súa inspiración, entre outros artistas españoles, como Aute, Serrat, Sabina. A verdade é que esta zona é moi bonita, Sí. pero eu, bueno, non tería aquí unha casa porque os accesos para o coche son moi malos, non hai prácticamente. Bueno, pues, sí que hai estranxeiros que pagan grandes cantidades de cartos por os riads e casas dentro da medida da Casbah.
Ahora vamos a ver un riad dunha amiga. Este é o riad, chamase La Tangerina. Vamos a chamar. Maxim, buenos días, ¿qué tal? Buenos días. ¿Cómo estás? Muy bien, ¿todo bien? Explícame qué é un riad, entón. Un riad es la típica casa árabe que tenga una estructura abierta por la mitad y para que entre la luz del día aquí abajo. Y estas casas antes vivían como sultán y ahora la mayoría de ellas se han convertido a hoteles. ¿Vamos a tomar un té en la terraza? Venga. Lo prometido es deuda. Aquí vamos a tomar un té con unos dulces marroquíes. Esta é a parte da terraza superior do riad, onde se ve o estreito. A verdade é que son as mellores vistas de Tánger. Increíble. Sí. Qué azul, Gracias. Mira, bien que había más vistas por aí. Sí, vamos ir ahora á parte de arriba do riad. Tánger ten 2 millóns de habitantes. Desde aquí vamos a apreciar toda a parte antiga da cidade, toda a parte da casba. Ao fondo podemos apreciar a parte nova da cidade, o paseo marítimo. Á dereita, se vemos un poquinho á dereita, podemos apreciar a gran mezquita de Tánger. É a máis famosa da cidade, xusto que é a má izquierda, é a Catedral Española. Católica, claro. Muy bien, pues nada, muchas gracias por amasarnos este riad, que é Maxim, hermosísimo. moitas gracias. A ustedes. Sans peur, pour la joie qui peut durer, vous doit-on servir et ¿Dónde estamos? Esta é a mezquita máis importante de Tánger, é a mezquita máis grande, é diferente das demais polo seu color verdoso, e fíxose xusto en frente á Igrexa Española para facer a competencia, xa que na época na que se fixo, o edificio máis grande de Tánger era a Igrexa Española. E por que hai tanta bandeira por toda a cidade? As bandeiras colócalas por toda a cidade, sobre todo cando vai vir o rei. Quere dicir que se hai tantas bandeiras colocadas, ou virá esta semana ou a semana próximo como máximo. Pero é por eso. E aquí temos o Instituto Español Severo Ochoa, porque na época da ocupación española quedaron moitas institucións españolas, entre eles o Instituto Español Severo Ochoa, o Teatro Cervantes, o Colexio Español e incluso unha plaza de toros. Unha plaza de touros? Unha plaza de toros. Agora vamos ir vela. Aquí onde estudiou o meu fillo. Ai, sí? Cantos anos ten? Ten 16 anos. Como se chama? Ibai. Vela aquí a Plaza de Toros, creada en 1950, o que pasa que ahora está derruída, está cerrada, non se pode acceder ao interior. E a falta de touros, fútbol? Sí, o fútbol aquí é deporte nacional. E máis, mitad da población é Real Madrid e outra mitad é do Barcelona. Que pasa, que aquí non hai equipos ou que? Sí, hai equipos nacionales, nos cales son aficionados, pero aquí o fútbol español é... Religión. Religión, o que che dixen, ademais, mitad da población é Real Madrid e outra mitad é do Barcelona. E ti a que lle das? Eu son máis de xogar ao golf. De feito, sí, son socio no Royal Club de Golf de Tánger. É o primeiro golf que se fixo en África. Bueno, estamos en Cabo Malabata, ou Punta Malabata. Este é a parte máis mediterránea da cidade de Tánger e a parte máis curta entre Marrocos e a Península Ibérica, hai 14 kilómetros. E agora mirando para ali, que añoras da Península Ibérica, de Galicia concretamente? A comida, a empanada galega, o pulpo. De feito, son de familia de pulpeiros en Galicia. Bueno, de Ponte de Sures, sí, dos pulpeiros de Ponte de Sures. Dos famosos pulpeiros de Ponte de Sures, sí. Bueno, é o meu fillo, ahora que está ali, está pasando as vacacións cos avós, porque ahora o mes próximo vais a estudiar a Irlanda un ano. Bueno, un saúdo desde aquí, realmente. Estamos no extremo do paseo marítimo
como vedes, hai moito bullixo de xente, a xente ainda está na playa. A xente aquí, cando termina de traballar, tampouco vai para a casa. Sempre sale á rúa, a pasear. Okay? Todo o que vemos alá é a Bahía de Tánger. Mais ou menos eu vivo na metade e agora vamos alá que vamos a ver a miña muller. Parece Coruña. A verdade é que ten certo parecido. Estamos xusto na metade do paseo marítimo, aquí onde están todas as discotecas, bares, restaurantes, o bullicio de xente impresionante. Eu vivo xusto aquí enfrente, e aquí está a miña muller, mire. Que tal, un miquiño? De onde é? De Padrón, bueno, dun puebliño cerca de Padrón, del Estrobe. Aí, hai que decir o nome das vilas. Exactamente. E a facedes vos ben o calor? Por supuesto, non botamos de menos a chuvia, Bueno, por lo menos eu tolero bastante máis o calor que o frío. Sí, Sí. Bueno, canto tempo hai de estar aquí? Ponéndome fecha de regreso. Aquí, a verdade, estamos ben. E, bueno, de momento vamos a continuar. Pois moita sorte coa empresa e coa vida. Moi ben, moitas gracias. Hasta logo. A crise obrigou a Miguel a deixar Narón e buscar oportunidades fora de Galicia. Un amigo faloulle de Tánger e aquí leva un ano intentando empezar de novo. Bos días, Miguel. Hola, galegos, benvidos a Tánger. Me chamo Miguel e son de Narón. Levo aquí un ano tratando de sacar para adiante unha empresa metalúrgica. Miguel, que sitio espectacular é este? Bueno, pois isto é unha necrópolis romana que descubrín un día por casualidade. A curiosidade que ten isto é que en momentos do día isto se enche de xente. Pois isto está todo cheo de xente, vendo as vistas que hai aquí. Hoxe está o día un pouco coberto, pero desde que aí se ve perfectamente Tarifa, Algeciras e Gibraltar. Bueno, onde nos vas levar? Bueno, vamos coller o coche, se vos parece, e vamos ver unha zona que hai aquí, que hai mansións e palacios, que a min isto é que me deixou perplexo. Mira, Miguel, vinche que tes un coche español. Os estranxeiros aquí só lles permiten ter durante 6 meses un coche que non seña nacional. Eu, cando vin o ano pasado, trouxe o meu coche, aos 6 meses o tuven que sacar do país, entonces este coche da miña muller, o mete a miña muller, me fai unha autorización e eu volvo a conducir outros 6 meses co coche dela. E ti é residente? Sí, tuve a residencia rapidísimo. Por qué? O deron porque reunes unhas condicións. Eu monto aquí unha empresa, a empresa pois ten un volumen de investimento, e, bueno, eso para eles é importante. Pero si hai algo que está moi ben visto aquí. Bueno, pois como vedes, isto é a Villa Josefina. Carai, vai a nivel, Isto foi unha das cousas que me impresionou ao chegar aquí, porque esta zona de aquí está chea de construcións deste tipo. O sea, esta é unha casa colonial. Hombre, mira, aquí ven o meu amigo Larvi. Que tal? Como estás? Que tal? Que tal? Dades vos bicos aquí. Bien. Hola, que tal? Aquí dades vos bicos, os homes. Sí. Vouche dicir unha cousa. Para min é unha das cousas que máis valoro en un home, que me dea 2 bicos. Porque o feito de que me dea bicos significa que son importante para él, entendes? Non se lle dá un bico a qualquera. É un amigo. Bueno, está bien. Muchas gracias. Nos veremos Gracias. falaremos. Venga, gracias, Larvi. Según teño entendido, aquí se grabou parte da película de El tiempo entre costuras. Bueno, como vedes, isto é unha casa de estilo colonial de principios do siglo pasado e se transformou posteriormente en un hotel-restaurante. Está prácticamente igual porque ten todos os detalles dunha residencia de verano, os seus salós, os seus cuadros, simplemente se fixo o mínimo imprescindible. Se vos parece, aproveitando que levamos xa un bon cacho por aí recorrendo Tánger, vamos tomar algo aquí á terraza. Que estás tomando? Bueno, pois non tiras de Tánger sin tomar un té. Isto té verde, o té a menta. E
é algo que aquí se consume a diario todo o mundo. Non sei se sabedes, esta Villa Josefina era de visita obligada de Carmina Ordóñez e máis Carmen Sevilla. Supoño que en algún destes sitios estarían por aquí tomando té. Este é un palacio saudí. O dono desto mandou construir unha mezquita para disfruto dele máis da súa familia. Esta mezquita ya entregou o dono desto para o disfrute do pueblo. A máis lujosa que hai en todo Marruecos. Polo que a mí me contan aquí hai moitas residencias de xente, de árabes que non son marroquíes. Eu non sei se é polo clima ou incluso pola seguridade, porque hai que reconocer que en Marruecos, quitando o atentado de Casablanca, que foi hai 10 ou 15 anos, non hai problemas de seguridade. Bueno, como vedes, aí tedes o Faro Espartel, que está encima do Cabo Espartel. Este lugar ten de curiosidade que é onde se xunta a agua do Atlántico e do Mediterráneo. Como vedes, isto é unha zona turística. Ese ruido que oídes son as cigarras, que a min aquí me causou unha gran extrañeza, porque en Galicia, na miña terra, non existe isto, non se oyen. Mira, pero ti non estás aquí de turista, non? No, eu hai 4 anos tuve que plantear o salir de Galicia por motivos de traballo, como consecuencia da crise que estaba vendo, e cheguei aquí de casualidade, porque un amigo meu veu aquí, me falou desto, colleu un avión e estuve aquí. Vin que había posibilidades de traballar aquí, me vin aquí. É moi lento, isto é moi lento. Nunca pensei, levo un ano aquí e todavía non hemos arrancado. Co tempo vas descubrindo cousas, entre elas que os españoles aquí están moi mal vistos. Por que? Aquí no ano 2008, a raíz de que a crise surgiu en España, veu moita xente aquí a Marruecos. Se fixeron cousas mal, moi mal. Entonces, ahora, os que vimos ahora, estamos pagando as consecuencias de todo eso. Que ocurre? Aprendi unha cousa. A min ahora me presentan como galego, non me presentan como español. Bueno, onde imos? Bueno, non tedes fame? Bueno, a pouca. Haberá que ir comer, non? Verá. Pero aquí non vamos ir, que isto é moi turístico. Vamos ir a un sitio máis típico de aquí e máis tradicional. Vamos. Que, Mónica, que che parece? Pois pareceme que non imos ter sitio, que está ateigado. Bueno, pois menos mal que os meus contactos nos avisaron e nos mandaron vir a un momento de pouca xente. Vamos a ver que vos parece. Veña. Imos comer entón. Pois isto é típico de aquí da zona de Tánger, xa non só de Marruecos. Isto é un tallín. Un tallín? Pero o tallín facía de outra maneira. É que o tallín é o recipiente. E ti despois dentro podelo facer de moitas cousas. Este en concreto é de guisantes. Poden facer de carne, de cordero, de polo, de pescado, pero o tallín é o recipiente. Despois, aquí é moi típico os pinchos de carne, que pode ser de polo, de cordeiro ou carne picada. De porco non, non? O porco non. Aquí o porco non se come, que, por certo, é unha das cousas que boto de menos. A longaniza, caseira, o raxo, o chourizo, sí, o chourizo. Bueno, que aproveite. Onde imos agora? Ahora vamos á playa. Vamos a pasar por diante do Hotel Mirage, que é un hotel moi exclusivo aquí da zona de Tánger. Aquí veñen personalidades de toda Europa, primeiros ministros, Sarkozy, Felipe González, Zapatero. Aquí a xente ven e naide se entera que ven. Aquí en Marrocos tamén hai unha cousa, o paparazzi non existe. Non? Non. Aquí a xente está nas súas casas e, vamos, non sale ninguna foto de aquí comprometedora de nada. Onde estamos, entón? Bueno, esta é unha das moitas playas que hai aquí en Tánger, esta en concreto dá ao Atlántico. E unha das cousas que podemos facer, ou que poden facer os turistas, é pasear en camello. E vou intentar dar unha volta en este animal, que parece que de repente, como decía meu abuelo, está ganando a cebada. Vamos! Ai, pobriño! Montaches unha vez? Bueno, na casa de meu abuelo, na aldea, había cabalos. Entón, sí, algunha que outra experiencia, pero non moita. Hai moito tempo que deixei da equitación.
Bienvenidos no mundo. Bienvenue a Tanger. Creo que nos vamos a ter que ir, E logo? porque van cerrar. Como, pechan a praia? Aquí hai unha serie de vigilantes nas playas que a chegar a tardiña recorren as playas e témonos que ir. Non se pode estar de noite na playa. Pois é bon momento para despedirse. Témonos que ir. Se algún día vides por Tánger, xa sabedes onde estamos. Bueno, pois moitas gracias por recibirnos ata sempre. Moita sorte co negocio. Saludos a Ferrolterra. A ver cando vamos por alá. Cando queredes, aquí está a vosa casa. Veña, ata logo. Hasta logo. Ana Belén e o seu home viñeron a Tánger a montar un taller de costura porque era máis competitivo. Están moi adaptados á vida en Marrocos e encántalle a luz deste país. Con Ana visitaremos a fermosa vila de Asila. Hola, Ana. Hola, benvidos a Tánger. Chamo-me Ana Belén, levo 3 anos en Tánger, son de Ourense e teño xunto con meu marido este taller de confección. E que facedes? Roupa para señoras maiores de 40 anos en tallas grandes. E agora mesmo que estades facendo? Estamos xa ca campana de inverno a punto de terminala, porque dentro de mes e medio empezamos cobrao. Cantos traballadores tedes? 98. 98? Sí, son 98. Levades 3 anos e desde o principio xa tiñades este... Sí, porque o meu marido veu pa aquí, empezou a traballar cos antigos donos desta empresa, como nos gustaba a xente, levábamos moi ben con eles quixeronse jubilar, entón collemos nos o traspaso da empresa. Como xa sabedes, existe un país musulmán, co cual teñen que rezar 5 veces ao día, a nos pillanos solo unha delas, ali teñen unha zona onde teñen que lavarse, porque sempre antes de rezar teñen que facer o ritual de lavarse, e vamos, o que perden son 5 minutos do seu traballo, co cual non pasa nada. Como fumar un pitillo, va. Igualmente, témolo que respetar como nos respetan eles a nós, que para eso estamos no seu país. Mira, Mónica, vouche presentar a Adula, a miña mau dereita, que me axuda con todo o respeto, sobre todo ca traducción, que é o máis problema, porque a mí o árabe moi mal. Adula, Mónica, Adula. Este é un xesto que me encanta, porque é un xesto de respeto, de cariño, e que son super cariñosos, sobre todo cos bebés. Eu teño un, e eso é, vamos... O que leva a man ao corazón, efectivamente. Sempre cuestión de respeto, de suerte, de deseo de boa fe. E agora onde imos? Pois agora vamos levar a un pueblo que se chama Asila, que é un pueblo, para min, preciosísimo. Onde estamos entón? Pois estamos en Asila, que é un pueblo maravilloso que a mí me encanta, que veño moitas veces, e ten 3 portas principais, este é a do medio, a entrada principal á vila, e que nos vai encantar porque é un pueblo moi alegre, cheo de color. O primeiro que nos atopamos, cando chegamos como a toda a voz musulmana, é a mezquita. Como sabemos, acabamos de terminar a época do Ramadán, que terminou o 28 de xulio, e a min algo que me chama muchísimo a atención da época do Ramadán é cando rompen o ayuno. E ese momento queda todo totalmente deserto, non ois, vamos, ois cantar os paxariños. E supoño que tampouco poderán facer outras cousas. Durante o día non poden facer absolutamente nada. Teñen que non poden fumar, non poden estar con mulleres, non poden beber, non poden comer, non poden facer absolutamente nada. Duro, Moi duro. Eu sería incapaz. Que praza é esta? Esta é a Praza da Cambra, ben o seu nome ben referinte á torre, que se chama tamén Torre da Alcambra, e este é un pobo moi de artistas. E aquí mesmo temos un que lle comprou moitas veces, que fai pintura alternativa en sacos de cemento, que a min gustoume moito. Pinto los músicos de aquí, lo Isawa, la liberación de la mujer de antes como cerrada, de hoy ya toca la música conducir mejorando. Perfecto. Muchísimas gracias, amigo. Muchas gracias. Venga. Que bonito, Isto é un dos meus rincóns favoritos. A min encantame vir aquí porque se respira moita tranquilidade e aparte é o máis característico da Asila, que como vedes é todo blanco con os fondos en azul, que é o color característico deste pobo por referencia ao mar e ás sombras, porque como é un pobo de tanta calor, pa que de sombras. E sabedes como está todo limpo, como está todo perfecto, porque é un pobo moi, moi, moi turístico. Dicen que move a economía de Tánger. E canto costará unha casa aquí? Non o sei, pero seguramente que dos 30 millóns pasa. 30 millóns de... De dirhams. Eso é? Iso ven sendo, quitalle un cero. 3 millóns
De euros? Pode ser, é que é unha mansión de moitos casos. É que aquí tens que pensar que hai moito escritor, moito pintor, que ven aquí relajarse. Aquí falase de que ven Teresa Heiz pasar as vacacións, a diseñadora española. É que, claro, aquí é un pobo que está moi solicitado por pintores e escritores. قليبو سو موندو. Welcome to Morocco. Bienvenue au Maroc. مرحبا بكم في المغرب. Ana, tamén hai grafiteiros aquí. Efectivamente, como xa vos dixen, isto era un pueblo moi de artistas, e aquí temos un exemplo dun grafiteiro que fai uns cuadros espectaculares, e como pudestes comprobar, todo o pobo está pintado. A onde estamos subindo? Estamos subindo uns dos miradores máis conocidos da Sila, onde se ven as vistas todas do Atlántico, e aparte vamos ver ben a muralla, porque como sabedes, a Sila é un pequeno pobo que está todo amorollado, é como a nosa Valencia portuguesa. E como podedes comprobar, das maravillosas vistas do mar, é toda a muralla que rodea o pobo, que dicen que foi feita polos portugueses no siglo XV. E iso que é? Este é un cementerio musulmán que, como podedes comprobar, para eles a morte ten un significado de que sempre van ao mundo millor. E hasta o cementerio está cheo de color. Que é o que máis che gusta deste país? A luz, o que máis me gusta deste país é a luz. Que ten sempre alegría, sempre hai xente na calle, sempre... Ainda que sea enero, sempre hai luz. Beautiful stranger, take me by the hand, make me dance all night. I wanna take the chance. I love the way you move and the way you put your hands on my hips. I'm moving while you take it slow. ما تململش جلس هنايا. شكرا. Bueno, e agora, como xa sabedes que estamos en Marrocos, non nos podemos ir sin facer un tatuaxe de henna. E aquí tenemos unas chicas que lo hacen moi bien. Moi ben. A ver, e canto costa? Quanto me cobras por hacer un tatuaje de henna? ¿Qué quieres? ¿Roja y negra? Negra. La henna negra, 30 dirham, 40, como quieres. 20. Yo te la paso, no pasa nada. 20 y va bien. Roja, Hai que regatear aquí o qué? Sí, roja, 10, 20, como quieres. Estamos en Marruecos é moi típico regatear. Siempre nos van a ver turistas y nos van a pedir más de lo que es. ¿Un brazalete? Vale. A ver, senta aí. 5 minutos, el color negro mejor. Dixo que hai que deixar secar o sol por 5 minutos, ao cabo dunha hora lavala con unha abundante auga e así que nos durará 3 semanas. Moi ben. Que estamos escoitando? Están llamando ao rezo da tarde e a min é un sonido que me encanta deste país. Eu estuve en Turquía e sempre me chamaron muchísimos países árabes por culpa deste sonido. Que artista, rapaza, Mira que pronta fai. Rapidísimo. La práctica muchísima. Como te chamas, di? Belén. Belén. Belén on Arabic. Vale, regalo. Perfecto. Está diciendo que nos está poniendo Belén en árabe. Belén on Arabic. Embarazaliti. Perfecto. Shukran. Nada. ¿Cómo se di? Shukran. Amigos del mundo, bienvenidos a Marruecos. Pois ahora, despois de dar un gran paseo por a Medina, ver a muralla e ao mar, vamos dar un paseo en cabalo, por o paseo marítimo. Esta é a praia da Sila, a min é unha praia que me gusta moito, veño moito ca miña familia, porque é unha praia moi grande, os rapaces poden correr, pasan no pipa, hai moitos chiringuitos para comer, co cual é unha praia moi familiar. Cantos fillos tes? Teño 2 fillos. Un de 8 anos, que se chama Gael, e un de 3 meses, que se chama Ian. Decían chegado a este mundo, que se máis moro que galego. Sí. Porque é que levamos 2 meses e medio e a Galicia fomos 10 días. Pues sí. Entón é máis moro que galego. É que o teu fillo estuda aquí? O meu fillo estudia no Colexio Ramón e Cajal, un colegio español, e o pequeno metémolo na guardería marroquí, agora con 6 meses, para que aprenda o árabe. Moi ben. E agora vamos facer descansar o cabaliño, que xa está ben por hoxe, e vámonos conocer. E ti subes un rapaciño aí detrás. Suele pasar. Ya noté que me tocou a espalda. E seguro que son moito máis felices cos nosos nenos, porque con estas pillavadas pasan no pipa, e os nosos con tanta consola e tanta Nintendo están atontados.
Bueno, pois ahora vamos conocer os meus nenos. Xa de volta en Tánger, isto é o paseo marítimo, e aí vivo eu. Vamos para arriba. E antes de conocer a miña familia, quero mostrar este sitio maravilloso que está situado na 10ª planta do meu edificio, donde vimos todos os veciños tomar un pouco o sol e se ler con tranquilidade, e temos unhas vistas maravillosas da bahía de Tánger, de toda a praia. Ese parque gustame moito e os meus fillos aí pasan fenomenal. E agora vamos alá, vamos conocer a familia. Bueno, pois xa estamos aquí, benvidos á miña casa. Pasade. Como podedes ver, o oficio levase na sangre. A máquina de coser non pode faltar. Hola, familia! Hola! Buenas tardes. A ver quen hai por aí. Bueno, pois isto é Gael, aquí leían e aquí leo o meu home Juan. Que tal? Que guapos, Cantos anos tes, Gael? ¿Sí? ¿Él cantos? 3 mesitos. Mira que mono, que Y ya man... se hizo una herida de la cabeza. E canto tempo ides quedar aquí, entón? A nosa idea é que ende por moitos anos. Porque aquí está o traballo, os rapaces se van aquí á escola, aquí le empezarán a guardería, entón a idea é quedar aquí por moitos anos. Pois que teñades moita sorte e que se sades moi felices aquí, vale? Chao. Miquiño. Chao, Ourense. Saludos a boa. Chao, abuela, chao, abuelo. Santiago Agrelo é o arcebispo de Tánger desde hai 7 anos. Imos ver como é un día calquera deste galego de Rianxo. Empezamos ás 6 da mañá nun dos seus múltiples traballos, oficiar unha misa na capela do Hospital Italiano. Santiago, como estás? Moi ben, bons días, benvidos galegos a Tánger. Eu son Santiago, de Rianxo, levo 7 anos en Tánger, son o arcebispo desta igrexa. Estamos no Hospital Italiano, ¿no? Hospital Italiano de Tánger. Porque elas son italianas. Aquí hai normalmente 6 religiosas das cales, 4 son italianas e 2 egipcias. Bueno, pues deixamos de facer o teu traballo, Gracias. En nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amén. La pace sia con voi. E con il tuo spirito. Santiago, sempre das a misas pasadas? Todos os días. 6 da mañán, 6:30. De luns a sábado, domingo non hai misa aquí. Van á catedral. Se supón que o domingo tampouco teñen traballo no hospital como teñen os días da semana. Despois onde imos? A catedral? A catedral, sí. Bueno, contame entón, que facías antes de estar en Tánger como arcebispo? A ver, eu son frade por, non digo por casualidade, pero a idea foi de meu avó, que pensou que había que encerrarme en algún sitio onde me tuveran controlado. Aí empezou o meu camiño como religioso, como frade. Mira, cruzas con moita seguridade aquí. Non a debería de ter, porque fiarse dun paso de cebra aquí en Tánger é dar un paso dereitiño cara ao paraíso. Sí, dereitiño. Mira, entón, esa de aí supoño que é a catedral. Esta é a magnífica catedral de Tánger. E tedes ali a competencia enfrente ou que? Pois algo así, é a mezquita máis grande de Tánger, a máis grande. Ten unha torre que a min dame moita envidia, porque lle fai moita sombra a torre da catedral. Santiago, de que época é a catedral? Foi consagrada fai uns 50 anos, o ano 61. Que bonita, desde fora non se apreciaban estas vidreiras, preciosa. Toda a catedral está dedicada a Virxe María. Mira, cantos feligreses podes acoller un domingo aquí? En Tánger, o domingo, esta nave central da catedral, eu digo que está de bo ver. Sí. Tal vez algo que cambiou nos últimos anos é que esta comunidade, que era fundamentalmente blanca, agora comeza a colorearse de negro, de subsaharianos. Empezan a ser moi numerosos. Esta porta dá a cripta da catedral e por aquí a porta de entrada para a Delegación Diocesana de Migracións. Aquí está Inma, que é a responsable principal de todo o traballo que na diócesis se fai cos emigrantes. Se la atienden a nivel de las necesidades más
básicas como puede ser el alquiler, medicación o temas de salud. El inmigrante cuando viene con idea de cruzar. Que solución lle vedes? A ver, eu coido que neste asunto non se pode falar de solucións, coido eu, senón de actitudes. Eu comprendo, nós temos dereitos, pero eles tamén. E non podemos, no nome dos nosos dereitos, ignorar os deles. E nese sentido, a sociedade europea, en concreto a española, temos moito camiño que andar. Inma, moitas gracias e felicidades polo teu traballo, que é moi necesario. Muchas gracias. Miña man dereita, miña man esquerda, calcentón. Aquí no Arcebispado pois hai diversos edificios. Este que vedes aquí é un centro cultural, chamase Centro Cultural Lerchundi, é unha escola para nenos con síndrome de Down. Este claustro de arriba, a este chamolle a miña ruta do colesterol. Unha horiña ao día, por prescripción médica, teño que camiñar. En unha horiña aquí fago os meus 4 ou 5 kilómetros que son obligatorios para manterse en boa saúde. Claro, porque os arcebispos teñen tempo libre. O tempo faise con elo que se quere. Eu nunca tuve que... como facedes nas empresas, que hai que fichar, eu non teño que fichar. Levántome, eso sí, normalmente ás 4 da mañá, o máis tarde ás 5. Eso dá para moito, dá para traballar e tamén para camiñar, que hai que o facer. Este é o meu despacho. Aquí paso a maior parte do día. Normalmente, no ámbito do despacho, onde máis tempo estou é aquí. E aquí porque no ordenador, para empezar, escribo as homilías de cada domingo, atendo o correo electrónico, metéronme en Facebook, eu desas cousas non entendo, pero metéronme e xa vou polos 3.000 amigos, que pareceme moitísimo. Metéronme tamén en Twitter, aí deféndome un pouquiño peor, pero... E a ver, podemos ver que foto tes de perfil? Sí. Teño a catedral, aí estou co Papa, a única vez que me encontrei con el foi este ano, tuvemos a ocasión de concelebrar unha misa con el, e ao acabar a misa saudounos os obispos que estábamos ali un por un. Non fun capaz de lle dicir unha soa palabra, agarrei a man e leveille ao corazón, pero non dixe unha soa palabra, non fun capaz. Estaba nervioso? Non sei, quedei mudo. E el díxome, rece por mí. E como foi ese día que te nomearon? O día do meu nombramento. Estaba en Vega de Valcarce, era Semana Santa, era un martes santo, era pola noite, chamou o nuncio de Marruecos e díxome que o Papa Benedicto XVI nomeárame arcebispo de Tánger. Emocioneime, aquela noite emocioneime. Digo emocioneime porque chorei. Sí? Sí. E que tal é Francisco? Parece unha persona moi cordial, moi acolledora. Non intercambiamos máis palabras. Eu ningunha, el dixo só rece por min. Pero é máis que suficiente. Eu casi diría non necesito volver a verlo porque sínteste acollido, verdad? É cercano, sí, como din. Sí. Esta é a terraza que queda por encima dos dous claustros que vimos antes, todo arredor do patio do convento. Dende aquí pódese ver moi ben o estreito. Dende aquí, como podedes ver, a península parece que está cerca, realmente que está moi cerca. Entendes a tentación de que a xente queira cruzar, non? Pensando, ademais, que cando chegaron aquí levan recorridos 3.000 kilómetros. E non son 3.000 kilómetros nun autobús tranquilo e sereno, atravesaron o deserto, moitos quedaron no deserto, xa non chegaron aquí. Entonces, unha vez que están aquí, o que lles falta non poden renunciar a pasalo, por moitos impedimentos que se pretenda poñerlles no camiño,
é loitar contra unha vontade que non ten volta atrás. Non ten volta atrás. Bueno, Santiago, e ti cando vas a atravesar o estreito? Tócame dentro de 3 anos, tócame presentar a renuncia porque cumplo 75 anos. Entonces ten un dereitiño a un retiro. Ni sabes onde vas ir, claro. Eu cando termine aquí volvo para Santiago, para a miña comunidade de frailes en Santiago, e iso sí, sempre disposto a donde me manden entonces os superiores porque volvo a ser un mandado. Aquí ainda mando algo. Ali nada, non? Pero foi un placer, gracias por amosarnos a toda a vida e a teu traballo. Gracias a vos. Ata sempre. Encantado, ata sempre. Chao. En Marrocos facemos así. Prova. Sabemos que era vender, ¿no? Bienvenidos aquí a Tánger y quiero mandar un saludo a Galicia. Gracias por todo. Alibaba. Gordos y frescas y grandes también. Mi nombre es Judá. Trabajo así. Gracias. Atención.